tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Unha sorpresa para Maia. Seguro que queda coa boca aberta. Sí, iso se trata. A min parece unha idea. Estamos. Hola. Que facedes? Estades agochados. Steve, Harry, pensamos que era Maia. Hoxe imoslle dar unha sorpresa a Maia, pero é un segredo. Velo, ese é o agasallo que lle fixemos Xelvi e eu. Deu moito traballo. Decorámolo nós. É para darlle as grazas porque sempre está facendo cousas por todos. Oh, está genial. Cuidado! Valo romper. Acouga, non te preocupes. É ti que, Willy, que lle vas dar ti a Maia? Pois... eu... aínda non o decidín. Seguro que lle vas dar pole, se non o comes todo primeiro. Vou procurar o mellor agasallo do mundo para Maia. Xa sei! Voulle preparar esterco sorpresa. Facémolo xuntos, ben? Boa idea! Maia é a mellor amiga que teño e voulle dar algo realmente extraordinario. Voulle dar... unha estrela fugaz. Así poderá pedir un desexo e conseguir o que queira. Willy! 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 Ai, podías agardar por min, sabes? Ben, Barry, hola. Hola, Maia. Non veríades a Willy, verdade? Non. Ata logo, Maia, temos cousas que facer. Que están argallando eses dous? Sábelo, Shelby. Ai, a miña cuncha. É que me proe, non podo facer nada. Non é divertido non ter brazos. Sí! Máis arriba, sí, por favor. E agora máis abaixo. Sí. Vasme dicilo que argallades ou que? Ai, para, Maia, estásme facendo cóxegas. Ai, prometín que non ia dicir nada. Ai, os caracois non revelamos segredos. Nin facéndonos cóxegas na barriga. Ai, Claro que vou tocar para Maia hoxe. Grazas, Flip. Sobre a miña idea. Maia díxome que lle gustan as estrelas fugaces. Sabes como lle podo mostrar unha? Por desgraza non, Willy. É imposible. Non aparecen cando un quere. Ai, non. É que lle vou dar daquela. A ver, Maia ten gustos sinxelos. Quizáis un pétalo bonito ou unha bola de pole saboroso. Ai, se só lle vou dar unha bola de pole, voulles parecer parvo aos outros. Ai. Xa sei! Non lle vou dar unha estrela fugaz. Voulle dar 10. Ui, boa sorte, Willy. xa estou ata as antenas. Maia sospeita algo e vai descubrir o que estamos facendo. Non o podemos permitir. Sei como tela ocupada. Maia, ven ver isto. Non, Maia, estou aquí. Aquí, Maia. Que vos pasa hoxe a todos? Hola. Aquí, Maia.
Ben, Barry, facede algo. Max non pode seguir así moito tempo. Non é unha boa idea. Ninguén toca a miña bola de esterco. Acouga, ben, imos ter moito cuidado coa túa bola. Ai, a miña bola! Non esquezas pedir axuda. Ai, se isto non fose por Maia. Ai! Aquí, Maia. Maia, axiña! Ben, está no medio da auga. Sí. Socorro! Axuda! Salvada, miña pobre bola! É isto outra das vosas chanzas? Sí, a miña pobre boliña veu a rolos ata a folla de nenúfar e eu tamén saltei. E daquela a folla de nenúfar moveuse e veu ao medio da poza. Veña, podesmo dicir que estades argallando. Xa sei, estades preparando unha sorpresa, é iso? Sí, é iso. É unha sorpresa para Willy. Pero non digas nada. Vale, pero eu tamén quero darlle unha sorpresa. Por que non mo dicíades? Ai, esquecémolo. Vimos xa a noite. Atrai un pouco de pole. Quedamos na silveira. A noite? Pero Willy detesta sair á noite. E, ademais, a que ven iso da sorpresa? Pois para lle dar as grazas por dormir toda a tarde sen roncar unha soa vez. Vale, tanto ten. Encantan as sorpresas e supoño que non fai falta unha razón para dalas. Ai! Ei, tede cuidado, a miña bola non sabe nadar. Estades todos de acordo? Idesme axudar a darlle unha sorpresa a Maia? Afirmativo, Willy. Podes contar connosco. E eu vou avisar os outros vagalumes. Xa está todo. Maia vai ter... Hola, Willy. Estou aquí e estivente buscando por todos os sitios. Que vou ter? Traballo que facer. É que... Shelby escordou unha antena. Ui, ai, a modo, que as antenas son moi frágiles. Ei, mira. Ai, axuda, a miña bola. Axiña, vide axudar. A miña bola, salvachela a miña bola. Grazas, Maia, de veras mereces. Un petisco. Sí, sempre me dá fame traballar tanto. A ver, vagalumes, entendede a vosa misión. Cando Willy me dé o sinal, solto a Max. E ti, Lulu, acéndeste. E os outros seguídela dun en un. De acordo? Ajá. Tamén estades aquí para a sorpresa de Willy. E xa o veredes. Vai ser un agasallo de estrelas fugaces. Vai ser o mellor agasallo da historia. Está xeñal. Ai, non. É iso a túa estrela fugaz. Só é un vagalume. Xa! Non funcionou. Oh, non. A sorpresa era para min. Entón, que che parece a miña sorpresa? Sei que non son estrelas fugaces de verdade, pero Flip díxome que é imposible saber cando van a aparecer. As estrelas fugaces de Willy son un agasallo fantástico. Nácalas.
E a sorpresa aínda non rematou. Todos os teus amigos teñen algo para ti. Decoramos esta hamaca. Para que poidas botar unha soneca tranquila. E ben axudoume a decorar esta magnífica sorpresa de esterco. E nós collemos esta cabeza de mexacán especialmente para ti. ¡Guau! ¡Guau! Faz moitas cousas por nós, Maia, e isto é para che dar as grazas, non soldados, rapaces. Vaya, grazas a todos por unha sorpresa preciosa. E os agasallos son maravillosos. Ala, que empeza a festa. Sabes, Maia, gustaríame darche unha estrela fugaz de verdade. Esa foi unha... Pidamos un desexo, Willy. Mellores amigos para sempre. Mellores amigos para sempre.